De todo, ti mellor que nai de que és pai, sabes que, bueno, xa non sei cantas cousas tedes que inventar para que os nenos coman afeito, para que coman un pouco de todo, que proben cousas novas. O certo é que, claro, hai algúns que se pasan pois unha hora para comer, outros que só escollen 4 cousiñas, ou pois que lle fan as cosas a todo directamente. E isto non é un caso illado, estamos a falar de que entre o 20 e o 40% dos pais atópanse con estas dificultades alimentarias a hora de darlles de comer aos nenos. Adri, é que me podo seguir, por favor, fala ti en primeira persoa. Non, tes toda a razón. Que me vas contar? É unha batalla que temos todos os días na nosa casa. Ademais, o ter dous fillos, pois cada un ten as súas teimas. Que se eu non quero peixe, que se eu peixe sí, pero verduras non. É o que tarda o meu Lucas en comer, Lamela, que se lle pode xuntar a comida coa cea. Meu pobre, meu pobre. Pero o importante non é o que me pasa a min, senón o que opinan vostedes, os galegos e as galegas, da relación que teñen os seus peques coa comida. Imos ir á rúa a ver como está a cousa. Que tipos de comidas adoitades preparar na casa? Na casa suelo facer guisao, con moita verdura. Tanto peixe, como carne, como hortalizas. Aquí se come bastante carne, pescado, quizás por lo menos una vez a la semana, pero bueno, quizás menos. Porque nós, por exemplo, non solemos comer comida precociñada ninguna, é todo comida feita, bueno, pois, no momento e comida natural, entonces, bueno, máis ou menos pouco dista dunha da outra. E que fas cando non che gusta un alimento e o tes que dar aos teus fillos? O brócoli, por exemplo, non lle gusta o pequeno e botolle queixo rallado por encima e meto ao forno. Por ejemplo, a mí el tomate no me gusta mucho, el tomate natural, y yo sí que se lo doy a él. Yo como menos, pero él sí le gusta, pues come lo que él necesita. A miña comida que máis me gusta normalmente é o churrasco. Ai, mira. Non me gusta mucho el brócoli con patatas. Acábalo comendo ou non? Sí, porque si non non me queda outro remedio. Quero postre, entonces... Polo postre faise todo. Sí. Que excusas pon o teu fillo cando non lle gusta algo do que preparas na casa ou do que preparas no comedor? Que lle dé a barriga, isto non o como, non o quero. Pois que rollo, non? Que haxa de comer isto. Pois era moito mellor comer o de sempre, patatas fritas con filete, non? A cousa que principal que poñen é que non a coñecen. Entón dicen, no, eso non me gusta. A mellor despois próbano e sei que o comen sin ningún problema. Non teño fame, doeme a barriga... Bueno, típico. Hai algún alimento prohibido que intentades evitar? Moitos azúcares. Intentamos que non nos coman solo cando sexan cumpleanos, festas. Hai algún alimento que debíamos limitar máis, pero como suele ser o que máis gusta, pois non temos ningún prohibido. Pois moito embutido, ou a mellor algunha pizza, pero bueno, pois unha vez á semana, así de premio, pois sí que la hai. Sabes o que comen os teus fillos no comedor escolar? Sí, mándanos un resumen de todo o que comen. Pasan unha especie de un menú e bueno, é unha comida bastante equilibrada e bastante bien. Mezcla moito peixe, mete moito peixe e mete comida moi, bueno, saudable, ainda que eles non é o que máis lles gusta. De feito, fago un menú a maiores para facerlles a cena conforme o menú do comedor. Confías no menú que se ofrece no colexio? Sí. Porque coñezo as cociñeiras, cando vas ali a media mañá cheira moi ben, sabes? Tento revisar sempre, ademais, tanto na páxina do colexio como na páxina da AMPA, suelen poñer o menú de cada mes. Ai, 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 ai.